E a continuación vai unha peza, bueno, lentiña para escoitar, que se chama Marcha das Chirimías. Marcha das Chirimías está no Cancioneiro de Musical de Galicia e a tocaban nas catedrais de Tui e de Lugo, e a seguinte é a Sentimento Alalá do gaiteiro Enrique Otero Covelo, con vos Marcha das Chirimías, Sentimento Alalá.